bandoleira de bambú. Este é o imprescindible do verán, é un portabebés que ides a empregar moitísimo, sobre todo se tedes bebés non demasiado grandes, non demasiado pesados, ou vivides en zonas pois de moito calor, vale? O que cando fai calor fai moitísimo calor. A bandoleira é un portabebé, digamos, un comodín, é un portabebé que vai moi ben para combinar con outros portabebés. Como portabebé único, para min quedase curto, porque, bueno, non é un portabebé que dé un soporte fantástico, pero si é unha axuda en brazos xenial e hai momentos nos que nos vai salvar a vida, vale? O primeiro que facemos, como sempre, é repartir moi ben a tea dentro das anillas. Identificamos cal é a parte alta e a lilá, así que traemos este extremo, será o extremo que quede máis pegado á nosa cara. E o extremo oposto, o vermello, quedará máis alonxado. Repartimos moi ben. Este traballiño que eu recomendo facer antes de comezar, de colocar o bebé, vai vos axudar moito despois no axuste da bandoleira, porque vades saber de onde tedes que tirar, vale? E isto é, bueno, moi importante no caso das bandoleiras. Traemos a anilla máis ou menos o voso ombro, un poquinho máis atrás, porque cando tiremos vai vir cara adiante. O bambú, a característica, bueno, este é unha mezcla de algodón e bambú, vale? Non é bambú 100%, é unha mezcla dos dous tecidos. A característica do bambú é que ten pouca elasticidade natural. Que consecuencias ten isto? Pois que menos que pesan máis, a tea se nos vai clavar máis no corpo, vale? Dá menos de sí, non ten, como vos digo, esa elasticidade que ten o algodón de xeito natural ou o liño de xeito natural. Bueno, o primeiro que facemos, como sempre, estendemos a banda por toda a súa espalda, respetando a súa postura natural, e o resto, quero enseñarvos o resto todo, o resto da bandoleira, que sería todo isto, pois ímolo colocar entre o bebé e o noso corpo, facendo unha bolsiña, asegurándonos que chega ben dende un xeonllo ata outro xeonllo, e se necesario, ou se vos dá tranquilidade, sacando o restiño, vedes, entre os dous corpos. Pero sempre moi importante asegurándonos de que a curvatura, as pernas do bebé teñen apertura óptima. No caso de bebé recén nacido serían alrededor de 90 graus, en nenos máis grandes non hai problema coa apertura, vale? Xa non la marcan eles. Dende aquí comezamos o axuste, traemos un pouquiño de tea de atrás cara adiante. Mirad, eu antes levei demasiado atrás, me parece, a anilla, entón agora quedame aquí un pouquiño sobre o ombro, así que movo un chisco o bebé. Gústannos moito as bandoleras de anillas, perdón, as bandoleras alistadas, porque é moi fácil saber de onde temos que tirar, vale? Neste caso, vamos a dar un chisquiño máis de tensión aquí, un poquitinho. Aquí. E aquí quedaría perfectamente axustada. Repartid, acordadevos de repartir sobre o voso ombro para que non se vos clave no pescozo. E listo.